temos unha pila para facer a proba da maqueta. Este semáforo ten unha peculiaridade que grazas a este sensor de ultrasonidos, cando se acerca un peatón, o detecta e cambia automáticamente a amarelo e despois a vermello para que o peatón poida pasar sen ter que facer ninguna espera. Unha vez xa o peatón cruzou a calle e non hai naide máis esperando, o semáforo volve a verde e así os coches xa poden pasar. E grazas a este proxecto conseguimos un gran aforro